A nosa campaña vai consistir na presentación das mocións nos concellos. Vai haber actos diferentes en Vilalba e tamén en Sarria. En Lugo vamos ter tamén un reparto de información na rúa o día 5 e tamén temos previsto que se faga o día 13 unha charla no Uxío Naboneira. Teremos tamén un acto no Centro de Especialidades na Plaza do Ferrol a semana do día 18 e, en definitiva, con esta campaña reclamar un aborto libre e gratuito e que nos hospitais públicos se atenda a demanda existente na realización das interrupcións voluntarias do embarazo e que así se garanta unha igualdade e os dereitos das mulleres do noso país. Esta lei contempla que só os médicos e os xuíces estarían capacitados para decidir sobre o embarazo dunha muller. Levaríanos tamén a aprobación desta lei a que as mulleres con maiores recursos serían as que poderían acceder aos abortos seguros, xa que terían os medios para facelo, non? Iso conleva tamén que se practiquen abortos na clandestinidade e cunha inseguridade a nivel de saúde moi importante. É relevante tamén a eliminación por parte do Partido Popular os centros de información e educación sexual. Recordamos que se pecharon os centros Quérote que se puxeron en marcha cando gobernou na Xunta de Galiza o Bloque Nacionalista Galego. Para nós supón unha agresión directa e clara de cara ás mulleres en relación ao noso corpo e que se teña en consideración, como decimos no noso lema, que é a nosa decisión. Supón a vulneración de dereitos humanos, unha vulneración dos dereitos sexuais e reproductivos e unha vulneración do dereito á saúde das propias mulleres. Ademais, supón, como decía ben Esther, a posta en marcha de toda unha serie de mecanismos de control e tutelaxe sobre a nosa propia sexualidade. Estamos un pouco fartos e fartas de que morran mulleres pobres para que as ricas poidan abortar en secreto, que iso é o que se traduce este anteproxecto de lei.